Estás farta de que os partidos elixan por ti? Estás farta do caciquismo e dos enchufes? Eu quero un concello transparente que traballe polas persoas e, sobre todo, que se escoite. Agora podes formar parte de Ourense en Común e mudar o xeito de facer as cousas. Participa e xuntas cambiaremos Ourense.